Benvidos á Horta de Cruz. Aquí estamos, mira. Vou sementar liño. Este liño. Non sei se se dá niso non. Pero sabes como di o refrán? Que é ano bisexto e pode engañarnos un pouco. É dicir, que ano bisexto promete non dá. Bueno, vou sementar. Vedes? Agora hai un mes que o sementei. Se nunca vistes o liño, que esta é unha experiencia, que pensei que non nacía, e mirade. Así que podemos xa traballar liño, ter roupa propia aquí na miña terra, en Piñeiros. Mirade, algún ainda está nacendo, pero estes que van xa máis grandes, que bonitos. Que nunca pensei eu que a miña experiencia iba a salir para diante. Mirade, vou vos enseñar liño. Isto a min tráeme ilusionadísima. Mirade, que cousa máis bonita, E xa está botando as semillas, mirade. A ver a cando teño que traballalo, a ver quen ten unha máquina, teño que andar preguntando que eu quero facer o proceso todo do liño, Porque mirade, que preciosidade. E agora xa ten as caramboliñas para a semilla, Pero mirade, que preciosidade. Este liño. Onte anduve apañando que estaba maduro, pero non me chegou o tempo, que se me botou a auga encima e xa non puido máis. Pero bueno, é algo impresionante, Mirade que cacho. Volvo para atrás para enseñarvos o cacho todo. Fijadvos, xa collín, eu caio para coller, madre mía, isto é de lo máis bonito que pode ser. Nunca imaginei isto, a verdad que non. Para un experimento que fixen que saleu como non o esperaba. Agora aquí xa podedes ver, porque ainda está mollado, este que está oscuro, fijadvos, ese está maduro. Este é hora de collelo, pero agora está mollado, e mentres non seque, pois non poido poñérvolo, Mirade que cousa máis bonita. Bueno, eu estou como unha nena pequena, un pouco ilusionada ademais, Ou chocha, eu que sei. Porque recordar cousas que eles facían con tanto cariño, e eu que o fixen con tanto cariño pensando en miña nai. Porque foi así, pensando en miña nai. Pero agora vou vos enseñar o que teño collido. Que teño algún collido. Para que virades algo tamén a muestra, que despois xa vos enseñarei máis. Fijadevos. Mirad o que aquí teño, Isto é algo que o día que o teña limpo, ao mellor algúns, se animan, pois regálolles uns 100 gramos. Porque daquela usábano solamente para facer roupa. Pero o bonito é que ten vitaminas que descubrironse agora. Unhas vitaminas que é bon para o colesterol, para todo o aparato digestivo. Isto é impresionante, Impresionante. Agora vou vos enseñar este outro, que a este xa está aberto. Ese xa está aberto. Xa teño que cribalo. E agora vou vos enseñar o resultado do que está cribado. Non sei se vedes ben. A ver, védelo. Mirade que semilla, que cousa máis bonita. Isto é unha cucharadiña no desayuno. Dito por médicos, Así que o experimento para min foi chabón. Así que deixovos aquí na Horta de Cruz. Hasta a próxima.